Imos coa información deportiva. O Rally de Noia engade esta edición un novo tramo do que desfrutarán os 140 participantes. Esta 40 edición da proba vivirase entre o venres 17 e o sábado 18 de abril. O Salón de Plenos do Concello de Noia abriu as súas portas onte para acoller a presentación dunha nova edición do Rally de Noia. Será un ano especial, xa que se cumpren 40 edicións desta cita que é xa un referente no mundo do automobilismo galego. Será unha carreira moi especial ao chegar con diferentes novidades. No apartado deportivo haberá un cambio de formato. Que vamos a pasar a ser a 3 tramos a doble pasada, cambiando, en vez de 4 a doble pasada, como solía ser, pois pasamos de 3 a doble. Bueno, outro cambio para nós moi importante é o cambio de directiva, que collemos esta escudería un pequeno grupo de amigos con máis ganas e ilusión que coñecementos, me parece, pero con moita ilusión. O venres 17 desenvolverase a cerimonia de saída na que os colles partirán da Praza do Concello. A parte deportiva realmente empezará o sábado, pola mañá, co primeiro tramo que discorre polo Concello de Noia, que é o típico tramo do Tambre. Este ano un pouco máis largo e con algún detalliño novo e moi curioso. Despois de aí pasaremos ao tramo B, que é un tramo completamente novo, que para unha zona como aquí é moi complicado facer un tramo novo, porque creo que se pasou por todos os lados, de aquí para lá, de lá para aquí, é moi complicado facer un tramo novo. Este ano conseguímolo. É un tramo que discorre polos 3 concellos, tanto por Noia, Lousame e Brión. E por último o tramo de Brión, que agora xa empeza a ser un típico no Rally de Noia, ca súa colaboración e bueno, moi contentos de colaborar con eles outro ano. O rally ten alrededor de 170 km e cronometrados son case 90. En 48 horas cubríronse as 140 prazas disponibles para participar no rally. O alcalde de Noia, Fran Pérez, agradeceu o traballo de todas as persoas que colaboran na organización desta proba. É a proba deportiva máis importante da comarca, agora incluso vai máis alá da nosa comarca e proba no Concello de Brión, por exemplo, e tanto en participación como en intensidade deportiva, creo que é un evento dos que espera toda a ciudadanía sempre polo Rally de Noia. E deste sempre da vosa man e o voso lado ao Concello para o que faga falta, vale? O sea que contade con nós para calquer batalla que haxa que librar para defender o Rally de Noia e unha proba tan importante como esta. Espero que vos salga todo moi ben. Un ano máis, o percorrido pasará por Brión e o seu rexedor, Pablo Lago, declarouse fan desta proba dende mozo, polo que agradeceu que se siga contando co municipio para desfrutar dela. O primeiro ano foi complicado e, bueno, tiñámolos todos un pouquiño aquí a ver o que pasaba, pero, como digo sempre, na vida o que non arriesga non gana, arriesgamos e creo que saleu bastante ben e a día 12 pois é bastante ben acollido, co cal agradeceros o traballo que facedes, isto non é fácil, os que estamos dentro das administracións sabemos da complexidade para levar adiante pois probas deportivas e sobre todo desta magnitud e, de verdad, non decallades, díxenvolo ano pasado, digo este ano, seguide apostando polo que facedes moi ben, agradecer ás outras administracións, tanto a Xunta como a Federación, pois por a implicación que poñen, senón tampouco sería posible. O dos concellos polo que discorre o Rally e Lousame. O tenente de alcalde do municipio, Ramón Martínez, fixo fincapé na importancia que adquiriu esta proba cos anos. Esperemos que todo transcurra con deportividade e normalidade. Felicitar a nova presidencia da escudería, que é un traballo, se te das de conta, complicado, pero despois moi agradecido ao final. O mellor para vós que sodes da escudería, o mellor día é o día de entrega, é a noite de entrega de premios. É cando respirades, sei que é un traballo moi duro, un traballo que non é o día do rally, que é un traballo que levades xa meses peleando cas administracións. É de agradecer que contedes con nós, a verdade que sí. Tamén norabo ao alcalde, aos alcaldes de Noia e Brión, a Xunta, a Federación, que sin eles tampouco sería posible este evento. A directora territorial da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, Mar Ferreiro, reafirmou a aposta da Xunta por este rally histórico que é puntuable no Campeonato Xunta de Galicia de Rally sobre asfalto e para escudarías. 4 décadas de historia non se cumplen todos os días e por eso falar do Rally de Noia é falar de tradición,
de esforzo colectivo e desa paixón que todos temos polo motor que corre polas veas de Galicia. Dende aquela primeira edición ata hoxe, esta proba consolidouse, soubo medrar, profesionalizarse e convertirse nun referente indiscutible do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. A Xunta de Galicia, por suposto, quere recoñecer a importantísima labor da escudería Berberecho, quere felicitar a nova directiva e que fai constatar o peso da comarca dentro deste escenario para acoller as distintas probas cunha destacada relevancia. O presidente da Federación Galega de Automobilismo, Antonio Rodríguez, estivo tamén na presentación do Rally de Noia e destacou a súa pegada na historia deste deporte. Estar en Noia quere decir estar casi na capital do automobilismo, porque a afición de Noia podemos decir que é a máis quente de Galicia, non? Esa forma de recibir os participantes, esa forma de celebralo, a veces casi, viñámolo falando, non? A veces casi peligroso de estar aí con bengalas e con tal esperando a xente, pero sí que lle dalle colorido ao rally, demostran que Noia vive a fondo o mundo do motor. Quero lle dar as gracias tamén ás administracións por colaborar. Eu xa o veño dicindo, coincido con esta muller moitas veces en moitos eventos e repito moitas veces porque desde que nos presidimos a Federación hai que reconocer que a Xunta de Galicia se volcou con nós. Esta 40ª edición do Rally de Noia, 15 motores e vivirase o 17 e o 18 de abril.